a tecnoloxía en galego é unha cousa que a veces pues, nos temos que imaginar pues, se podemos utilizarla, se é posible vivir a tecnoloxía en galego. Porque sí, nos falamos galego, escribimos en galego, pero está a tecnoloxía preparada para que nos podamos utilizar en galego. Realmente esta tecnoloxía fálanos en galego. Porque se facemos así un pouquiño de repaso dos esforzos que hubo nos últimos anos, vemos que este esforzo que fixemos para traducir os trebellos que están ao noso redor ao galego, pues se cinguía a teléfonos móviles con teclas, a sintonizadores de TDT, reproductores de DVD, GPS TomTom. Algo desto ainda se vende. Claro, hubo aí todo un esforzo que se foi perdendo. Prácticamente pues, nos levaba aí un serio problema. O sea, traducíronse moitas cousas e non se conservaron, e ainda así traducíanse como se traducían, porque máis che valía saber inglés a hora de meterte cun reproductor de DVD destes que supostamente estaba en galego para saber que ese botón no que poñía xoga era para reproducir a película. Pero o que ten todo isto é que, ao final, pues, temos que esforzarnos máis pues, en traducir cousas que son máis a longo prazo. E así tiñamos, por exemplo, nos nosos sistemas informáticos, os sistemas operativos, o famoso Windows, vaya, que dende hai tempo podíase poñer en galego. Pero era poñelo en galego, non viña en galego. Había que ir a unha páxina web, coller un parche, instalalo. Era algo complicado, raro e principalmente descoñecido. A xente non sabía que podía poñelo Windows en galego. En cambio, por fortuna, nas últimas versións do sistema operativo de Microsoft, o que ten é que o sistema xe multilingüe. De maneira que ti podelo configurar, instalalo en galego e incluso meterlle máis linguas. Eu, por exemplo, metolle primeiro galego, despois español, despois inglés. Por que? Para poder acceder a todas as aplicacións que hai nas distintas linguas, e así o sistema, pois, segundo estén as aplicacións traducidas ou non, aplica esa orde para mostrarlas en pantalla para que non teñamos aí unha mestura rara entre galego e inglés, por exemplo, que crearían unhas expresións bastante confusas. E, polo menos, ao castrar, pois, estamos máis afeitos. Pero isto é no que é o software propietario. Se nos metemos despois no software libre, que hai moito, grazas a Deus, pois temos que, neste caso, non tivemos que recorrer a bondade de compañías que nos venden as aplicacións, senón que hai unha morea de voluntarios, por exemplo, os do proxecto Trasno, que xa dende o século pasado estaban aí teimando, traducindo aplicacións unha e outra vez, e así pois, facilitannos que poidamos ter moitas ferramentas disponibles en galego. Algúnas seguro que coñecedes, como por exemplo o LibreOffice, que é unha destas ferramentas que teñen moita xente nas oficinas para poder traballar cos sistemas informáticos e así poder pois, ter ese galego, aparte de balde, sen ter que andar pagando licenzas ni nada, en moitos sistemas operativos. Ainda así, o máis frecuente que vexamos que nas oficinas a xente ten o Word. E o importante aquí non era que o Word estivera ou non en galego, senón que hai outro elemento que influía moito de cara a vivir a tecnoloxía en galego, que era que o Word incluíse un dicionario de galego actualizado. Algo que fai actualmente e que ven moi ben, porque a xente parece que cos cambios de normativa que se perdeu un pouco, como que o galego que se escribe agora non era algo que estudiaron cando iban á escola, teñen aí certos problemas que, polo menos, agora temos a informática axudando a tirar un pouquiño para diante. Todo o que axuda neste ámbito non ven nada mal. E incluso temos tamén pois, moitas outras ferramentas, como as aplicacións, os xestores que utilizamos para publicar contidos na internet. Por exemplo, WordPress é a ferramenta coa que máis páxinas web se fan actualmente a nivel mundial. Se esta ferramenta está disponible en galego e nós, para publicar, temos unha interface en galego, pois a hora de crear unha páxina, pois igual decidimos facela en galego simplemente porque xa temos aí mamadiño, pois non o poñen ben e iso pois, axuda bastante. Ainda así, eso é na parte dos creadores. Que pasa cos consumidores? Pois os consumidores accedemos a internet a través de navegadores. E por que é importante que teñamos navegadores en galego? Porque cando nos accedemos a internet dende un navegador, estamos dicindo a esas páxinas web de que país somos e que lingua falamos. Se o noso navegador está en galego, esas páxinas web identificarán e poderán amosarnos os seus textos en galego e, ademais, inda que non tiveran os textos en galego, van saber que hai un número de visitantes galegos que están indo ese espazo e no futuro, cando teñan que plantexar outras linguas ás que adaptar os seus produtos e servizos, terannos presente. En cambio, se non usamos navegadores en galego, non entenderán iso e é un problema. Por sorte, temos que, gracias a que Windows está en galego, os navegadores que veñen co Windows tamén están en galego. O Firefox, gracias á xente do proxecto Trasno, tamén está en galego. Pero o máis usado de todos os navegadores, que o Chrome de Google, só está en español, en inglés e outras linguas. E teñen o galego esquecido, o que provoca un efecto perverso,
é que dentro de moitas outras cousas, pois parece que Google ten aí unha especie de carráxico galego, non sabemos ben que o que lle pasa, que nos pon nun segundo plano, e así as páxinas, os xornais, todos os medios que hai na rede en galego saen sempre como con un segundo posto nos resultados de busca e en moitas outras cousas. Iso é algo que constatamos hai uns anos, cando Google fixo un destes cambios de algoritmo, que vimos como os medios que había en galego caeron estrepitosamente nas estatísticas de busca porque Google os amosaba en malas posicións. En cambio, os medios galegos que se estaban en español non tiñan ese problema. E algún dirá, pois que problema hai? Facede as páxinas web en dous idiomas e así co alter en español, volvedes a subir nas buscas. Iso dá bastante traballo. Digo, pero a ver, non hai traductores automáticos. Traductores automáticos. Sabe de iso que fan os traductores automáticos? Como poderían dicir no anuncio do Gadis, bueno, carallo, bueno. Os traductores automáticos xa meten bastante azoca, pero que ademais incluso en Google temos moitos recursos que ainda nos fastidian os topónimos. E non é que vayan un par de anos para atrás, non, é que algún vai un século para atrás e que resucitan o caudillo. E claro, isto en parte culpa, en boa medida, da Wikipedia en español, que teñen aí a manía de non respetar a toponimia, e despois, cando hai sistemas de mapas que se poñen a cruzar datos, moitas veces usan a Wikipedia como referencia e acaban creando problemas, están corrixindo unha vez e corrixindo outra, e sempre volve a xurdir esa toponimia deturpada, aínda que, bueno, temos algún caso que de agradecer. Despois de 2 kilómetros, manteñas a dereita e entre na autoestrada. Porque algúns navegadores GPS, inda que teñan os topónimos de Purte Durpados, teñen a cortesía de ter voces en galego. E aparte son navegadores de balde que podemos ter en calquer smartphone. O sea que si hai algúnas compañías pois que teñen certos detalliños coa lingua e que non requiren ese esforzo que había que facer antes, porque non sei se lembrades, pero hai uns anos, nalgúns institutos e todo, chegaron a facer pois grabación de voces para poder poñer os navegadores GPS de TomTom en galego. O sea, que iso era un esforzo que había que facer grande e que, ademais, despois, para instalarlo tamén había que botarlle valor. Pero agora xa temos solucións como a Here We Go, que permite pois facer iso de maneira doada e que funciona bastante ben. Polo menos, lea as cousas decentemente, non como a voz dos mapas de Google, que por ler ata a partícula OU a lee como U, polo que temos agora en Galicia unha cidade que se chama Ourense. Non sei onde a sacan, pero Google funciona así. Aparte de ter voz esta de que parece que está un pouco drogada a rapaza, que sempre, ha llegado a su destino. Sí, vale, non sei, eu tan feliz non me poño cando chego no coche a un sitio. Pero os sistemas de voz, a verdade é que é toda unha cousa que vai progresando. De feito, o propio Google, inda que non lle dea moita importancia ao galego, si entende o galego falado. O que pasa é que o entende, o transcribe en texto, pero despois non o interpreta como orde. O sea, que ti, nos sistemas nos que lle podes dar ordes a Google, ti dixe, vai chover mañá, e búscache en Google a palabra expresión, vai chover mañá. Pero se lhe dices, vai chover mañana, dixe, o tempo para mañá é este. Pero a ver, claro, te esperas a falar unha vez e outra e outra, ves que non te entende e acaba lle soltando un a cona, Josito. E aí sí que entende que ven que che censura a segunda palabra. A que son che moi da súa maneira. E isto levanos a que agora, si vale, os ordenadores podemos poñelos en galego, pero o importante os ordenadores agora non son. Agora o importante son os dispositivos móviles que son cos que andamos todo santo día. Temos, por un lado, os de Apple, que como non lles pagues, non o poñen en galego nin de broma, o sea que mellor deixalos estar, que total son produtos caros, non fai falla que os subvencionen. E logo temos, por exemplo, os que sí que están super en galego, son os smartphones, as tabletas todas que veñen con Windows. Pero creo que aquí ninguén na sala ten un, verdad? Creo que non os teñen nin en San Caetano. O sea que, se non se venden, pois é un problema que temos aí, que non lle facemos moito caso. E a alternativa é Google, que polo momento co Android está a metade e metade. Por exemplo, agora coas teles estas que veñen coa tecnoloxía de Android metida, cando as instalas, sí, deixaxe lexir o galego. Pero claro, despois vas nos menús e anda todo así medio cousas en inglés, cousas en galego, ainda non está traducido de todo. Iso sí, podes coller o mando a distancia da tele, falarlle e dicirche, eu sei, Padre Casares, e búscache en Netflix a ver cales foron os últimos episodios que teñen de Padre Casares. Non atopa ningún. Eu desconfío que é porque os de Netflix están digitalizando pratos combinados e igual para 2020 acaban. Pero bueno, só haberá que ir vendo. Pero, polo menos, aí imos avanzando un pouquinho. Pero, en cambio, cando nos metemos no móvil, o Android aí ten o problema de que parte dos menús de Android están traducidos ao galego,
pero outras cousas quedan en inglés e queda unha cousa moi difícil de entender. E logo, as aplicacións máis importantes, neste caso, pues, teríamos, por exemplo, o WhatsApp, o Facebook ou o Twitter. Pois esas aplicacións quedan en inglés. Se ponemos o móvil en galego, polo que a xente estará un poquinho molesta con esa mestura, pero o curioso é que estas aplicacións traducíronse a moitas linguas grazas á colaboración da xente. O sea que realmente si houve xente que traduciu o Twitter para a web en galego, o Facebook para a web en galego, ou por WhatsApp tamén hai proxectos, e que incluso contribuíron presentando o que sería a traducción para as aplicacións móviles, pero por o momento non as espallaron e non están presentes. Hai esperanza, é posible que para o vindeiro ano ou así, pois que isto avance un pouquinho máis, pois que porque a nova versión de Android empeza a facer algo semellante ao que fai Windows, de poder ter varias linguas á vez, entón se empezan a contemplar o bilingüismo e o trilingüismo, pois igual aí avanzamos algo. Pero polo momento, ainda non está ben feito, pero temos unha esperanza tamén aí, que é o feito de que, ao final, dá igual que o Facebook, o Twitter ou o WhatsApp están en galego ou non. Se nós usamos o WhatsApp en galego, estamos facendo un uso da tecnoloxía en galego. Tamén podemos ter os nosos palabras, ter as nosas expresións e ter os nosos usos. Está moi claro, por exemplo, na aplicación de Instagram. É a aplicación máis de moda actualmente nos dispositivos móviles e, ao final, a ti, como se chama a casa pequeniña, como se chama a lupa ou como se chama o avionciño de papel, dache igual, son iconas, da igual, non teñen nome. Despois hai unha frase polo medio inglés, pero da igual que as entendas porque non teñen importancia no uso, no uso das aplicacións. O sea, que aí temos vantaxes, o sea, que ao final o que parece que acontece é que as grandes compañías pues, pasan un pouquiño do galego. Non os acaban de comprender, pero, en cambio, temos a sorte de que aquí sí que se entende. E aquí aparecen compañías como Smarga Labs que se puxeron, pola súa insistencia personal, a facer aplicacións móviles en galego. Dende un dicionario ata pois, unha guía de cultural, unha especie de guía de referencia, na que, entre outras moitas cousas, podense atopar todos os furanchos de Galicia. É un detalle que a xente ve e diz, mira, ten unha utilidade práctica moi directa. E moitos a compran directamente só para localizar furanchos, inda que teñan máis cousas. Pero está feita en galego, é unha maneira de tirar un pouco a cousa. Por suposto, o que máis preguntamos en Galicia é o tempo. E Meteo Galicia tamén está en galego. E logo temos tamén o dicionario da Real Academia, entre outras moitas cousas, pero que o dicionario, máis que importar ter aplicación, o que importa é que agora temos un dicionario online, que xa facía moita falla, que podemos consultar todos, e que ademais axuda a que vayamos creando un vocabulario tecnolóxico. O sea, que sabamos o que é un blogueiro, que sabamos que a xente en Twitter vai a chiar, e que cando replican un chío, que o que están facendo é rechouchiando, como os paxariños. Non rechiando, que eso son un poquinho máis molesto. Pero eses detalles de ir aprendendo esas palabras, ou saber que esa marquiña que hai, que se utiliza pois, moito en Twitter para marcar unha tendencia, pois que se di cancelo, pois ese tipo de cousas axudan a que vayamos creando a nosa propia lingua tecnolóxica, que vayamos tendo un vocabulario tecnolóxico que fai moita falta e que para cultivalo incluso podemos aproveitar o propio lecer. Porque lembro, por exemplo, cando, grazas á contribución dunha spin-off da Universidade de Santiago de Compostela, Filenis, pois un xogo internacional, como era Palabrados, meteu un dicionario de galego dentro e así podíamos xogar pois, a facer palabras en galego, que é unha contribución moi boa para a nosa lingua. E hai algunha aplicación que incluso se pasa un poquinho de freada, e o xogo Emparellados ten versión en español, en galego e en coruño, neno. O sea que isto, a verdade, que unha vez que a xente quere, tira para adiante e chega a facer cousas como... Que este Bullshot, a última produción de Gato Salvaje dunha empresa da Coruña, que é o primeiro xogo para PC publicado en Steam que ven con textos e audio en galego, que é unha cousa realmente rechamante, e algún de vos incluso recoñecería a voz, que colleron a un dos grandes dobradores galegos, a Miguel Pernas, a voz de Magnum da galega. Que este tipo de cousas, a verdade, que axudan moito. E, mira, vender moito en galego deste xogo non van vender, pero polo menos eles, os propios que fixeron o xogo, cando xogan, o xogan en galego. E a eles din que só por iso xa lles compensa. Aquí iso xa depende de como queremos facer todo isto. E claro, isto temos que andar vendo como que unha vez que xa temos pois, o que é o uso do galego no lecer, na oficina, todo iso, pois temos que buscar un pouco máis no día a día.
E non sei se viche desa última produción de Paramount Pictures, o último vídeo musical no que podemos ver as mociñas máis arrolladas da vila, como andan aí co smartphone consultando a nova aplicación que é a de misas do Páramo en galego. Porque o párroco do Páramo, coas súas 11 parroquias, aí o bendito de Don José Manuel, tivo a ben facer unha aplicación para que a xente non tivera que ir coa chuletiña que saca cada 3 meses para ver onde ten que ir a misa. Ten unha aplicación móvil e, ademais, incluso ten o botonciño para chamar o cura para ver quen foi o que morreu polo que están sonando as campas. Que ese tipo de cousas, parece que non, pero non ves, é un caso no que estamos collendo a lingua galega, estamos collendo un caso moi galego, estamos facendo tecnoloxía alrededor de algo que é moi noso. O sea, que isto todo se vai contribuindo, pois enténdese que nós pois estivéramos loitando moitos anos para ter un dominio na internet, ter un punto gal, que é o que hai que andar procurando tamén agora, ter aí unha bandeira que se vaya vendo o que facemos na rede, que todos vayamos, pois cando teñemos que facer algo, pois coller aí e poñelo en galego, se podemos, cun dominio galego tamén, e así vayamos gañando unha certa presenza para que pouco a pouco nos vayamos cultivando, coñecemos mellor a nosa lingua, a nosa cultura, e así, cando alguén nos fale de Dora, en vez de pensar nunha neniña que fala inglés, pensemos nunha tira cómica de Luis Dávila que ten moito éxito na internet. Moitas gracias.